Ola de novo, o meu nome é Laura Veiga e son xornalista, sexóloga e divulgadora científica. Se queres coñecer máis sobre a diversidade sexual que hai no mundo animal, escoita que isto te interesa. Este vídeo forma parte dos contidos ampliados do meu libro O mapa da túa sexualidade, publicado con Xerais e ilustrado por María Montes. Se chegaches aquí a través dos códigos QR do libro, douche benvida. E se chegaches aquí pola túa conta, tamén podes seguir o vídeo sen problema. Pero quizáis te interesa saber que hai máis contidos que podes explorar nas páxinas do libro. Como xa che adiantei ao comezo, e como viches no título, hoxe imos falar de algunhas formas de diversidade sexual que hai no mundo animal. Pero primeiro, que é a diversidade? En xeral, utilizamos a palabra diversidade cando queremos falar da variedade que hai entre as persoas, ben pola súa personalidade, os seus gustos ou o seu aspecto físico. Na natureza, ademais, tamén pode referirse aos recursos xenéticos que ten unha especie. É dicir, certas variacións nos xenes que poden axudar á supervivencia da especie cando a súa contorna vai mudando. Por exemplo, os osos polares viven no Ártico, unha zona na que vai moito frío. Polo tanto, os seus xenes están adaptados a esas temperaturas baixas. Se as temperaturas comezan a subir, pode ocorrer que moitos dos osos morran e a especie estea en perigo. Se houbese algúns osos que tivesen xenes máis preparados para o frío e outros osos máis preparados para a calor e houbese cambios nas temperaturas, a especie podería sobrevivir, aínda que algúns dos osos non o fixeran. Cando falamos de diversidade sexual, referímonos a variacións que teñen que ver coa súa apariencia e a súa estructura corporal, e tamén coa súa forma de crear familias e reproducirse. Imos ver algúns exemplos. O primeiro son os lábridos limpiadores, uns pequenos peixes que viven entre a parte oriental de África e o sur de Xapón. Nesta especie hai tres xéneros: machos, femias e individuos que comezan a súa vida sendo femias e que rematan sendo machos máis grandes que os primeiros. Cando un dos machos grandes, é dicir, os que cambian de sexo, é eliminado do grupo, a femia máis grande muda de sexo e toma o mando. En só unhas horas adopta o comportamento típico dos machos desta especie, incluindo o cortexo doutras femias. E aos 10 días comeza a ser capaz de reproducirse con elas. Os peixes payaso son outro exemplo de diversidade sexual. Estes peixes viven en anémonas, que aínda que parecen plantas son invertebrados. Son pequenas, polo que nelas só hai espacio para un par de peixes adultos e unhas cantas crianzas. As parellas nesta especie son monógamas. Isto quere dicir que cando chegan á adultez, os peixes escollen a súa única parella e non buscan a ningunha outra. Nestes peixes, a femia é máis grande que o macho, e se ela desaparece ou morre, o macho adulto convértese nunha femia e un dos peixes pequenos medra ata converterse no macho adulto. Outro exemplo son os machos tamarinos. Nesta especie, o 27% das familias están compostas por un macho e unha femia, nunha relación monógama, como fan os peixes payaso. O 61% das familias fórmanse entre unha femia e varios machos, o 14% entre varias femias e varios machos, e o 3% só por machos. Nas familias nas que hai unha femia e varios machos, a femia ten bebés con todos os machos, sen que a ningún deles lle importe. Os machos desta especie non só coidan das súas crianzas, senón que ademais traballan xuntos para facelo. De feito, as femias destes monos adoitan dar a luz a xemelgos, polo que é moito traballo para unha femia e un macho sós. Por iso, incluso nas familias de parellas monógamas, hai monos máis novos que os axudan a coidar e a criar a estes bebés. Por último, imos falar dos macacos xaponeses. Nesta especie, as femias son as que mandan. Aínda que teñen relacións entre femias e machos para reproducirse, as femias tamén teñen relacións sexuais entre elas. Estas relacións poden durar entre 1 hora e 4 días. En este tempo, ademais das relacións sexuais en sí, as femias dormen xuntas, coídanse e se protexen de perigos. É algo tan importante na súa sociedade que se durante este tempo se achega un macho para reproducirse cunha das femias, a outra o apartará. Unha vez que pasa este tempo da relación, as femias se separan e buscan a unha nova para volver facer o mesmo. Con isto chegamos ao final do vídeo. Lémbroche que podes mercar o libro O mapa da túa sexualidade ou pedilo na túa biblioteca. E se xa o fixeches, espero que o disfrutaras e que te servira para coñecerte mellor. Podes deixarme as túas impresións nos comentarios, por mensaxe privado en Instagram ou no meu correo electrónico. Moitas grazas por chegar ata aquí e vémonos no próximo vídeo.